Ben, pois aquí está. Ata a semana que ven. Que teña bon día. Igualmente. O seguinte. Bon día. Penso que traio todo. Lista de los lugares que visitei. Libros e periódicos que lín. Transcripción das conversas que mantiven. Ficha detallada de dúas amigas que fixen esta semana. Preencheu o novo formulario B84 sobre preferencias sexuais. Anexo E36 sobre opinións políticas e confesión religiosa. Sí. Traio o cuberto da casa. Aí está. Correcto. Correcto. Ben, pois está o carimbo de entrega e con isto está todo. Ata a semana que ven, que teña bon día. O seguinte. Bon día. Isto non é o 1984 de Orwell. Acontece no noso país todos os días, cada vez que utilizamos os nosos dispositivos dixitais. Sen privacidade non hai liberdade. Cifra os teus dados e as túas comunicacións.